Muy boa tarde, camaradas, amigas e amigos. Sempre pensei que se probablemente algo non temos valorizado o suficiente é todo o que leva construído o nacionalismo galego, e non é pouco, e sobre todo que todo isto que levamos construído foi feito coas nosas mans, coas mans do povo traballador, e con imenso esforzo e sacrificio militante. Organizacións políticas, sindicais, sociais, iniciativas de normalización lingüística, defensa do territorio, proxectos culturais, de comunicación, en fin, todas elas ferramentas imprescindíveis para asentar a consciencia de que o povo galego existe e de que ten dereitos. Todas elas tamén parte indispensável do proceso de autodeterminación que temos en marcha para garantir un futuro de benestar e de liberdade para o noso povo. Todas nós recoñecemos na trayectoria política de Moncho Reboiras e con él de toda unha xeración de patriotas que militaban na Unión do Povo Galego ou que se agrupaban ao redor do noso partido neses anos difíciles da dictadura, a entrega militante, a determinación necesaria para afrontar o combate político e a vontade expresa de organizar o noso povo de maneira soberana. A autoorganización foi, é e será sempre a única garantía de podermos decidir de maneira libre en función dos propios intereses como nación. Na xa dilatada experiencia política do nacionalismo, esta foi non só a pedra basilar en que asenta a propia existencia como proxecto político de liberación, senón tamén unha constante que, para ben ou para mal, podemos acreditar no día a día. Onde hai organizacións políticas e sociais propias, onde está o nacionalismo, está a Galiza, están presentes os seus intereses. Mas a premisa é válida tamén sen su contrario. Infelizmente, puidemos constatalo de maneira reiterada nos últimos tempos no Congreso e certificalo aínda nestas semanas en que o noso país estiva ausente do debate político no Estado no proceso de investidura. Aí, o vello e o novo sucursalismo da dereita ou da chamada esquerda española tiveron idéntico comportamento. Impera a lógica da sumisión política desde a asunción como natural da inserción dependente da Galiza no Estado español e tamén da aceptación do regime burgués e monárquico vigorante. Mas é xustamente para acabar con iso, para conquistar unha Galiza libre, que xorde o nacionalismo galego. Esa é a nosa razón de ser, esa é a razón que trouxo Moncho Reboiras á militancia no noso partido, esa é a razón tamén que nos congrega hoxe aquí e que nos move no traballo político diario. O combate que temos que librar contra a opresión colonial da nosa nación e contra esa idea dunha Galiza sumiso aos dictados de Madrid e dócil servidora dos intereses da oligarquía española ten, sen dúbida, o seu algo principal no bipartidismo que sustenta o regime constitucional español e nas políticas que executa. Un Partido Popular na Xunta da Galiza e un Feixó que, como bon colonizado, se esforza en ser obediente executor de políticas que prexudican gravemente os nosos intereses económicos, sociais, culturais, lingüísticos, e que ademais avalía como un éxito unha xestión e unha situación política que ten provocado que en apenas 10 anos máis de 300.000 galegos e galegas, máis de 300.000, quer dizer, a décima parte da nosa poboación, tivesen que abandonar o noso país camiño da emigración. E un Partido Socialista no goberno central que sistemáticamente, cando goberna, desatende os problemas e necesidades de Galicia. Xa estamos afeitos, mas non por iso o imos aceptar e deixar de denunciar que a alternancia de PP e PSOE en Madrid é apenas a alternancia na marxinación e na discriminación de Galicia. Aí está, para mostrarlo, por falar só dos últimos meses, os peores orzamentos para Galicia en 17 anos, a propósito coa connivencia de Unidos Podemos, ou tamén a despreocupación coa crise industrial que está a padecer o noso país
con millares de postos de traballo en risco de desaparecer e que ten precisamente nesta comarca un dos seus escenarios máis dramáticos, como ben lembraba a compañeira Mercedes. Mas tamén esa autoproclamada nova política deu xogando un papel negativo para os intereses do noso povo e para o obxectivo dunha Galiza con capacidade política propia soberana, especialmente polo que supuxo de engano e de fraude política para segmentos importantes da nosa sociedade e aínda de reforzamento da españolización e enfraquecemento dunha dinámica política propiamente galega. Nos últimos anos observamos e analizamos como esa nova versión da esquerda española, convenientemente apoiada polos medios de comunicación do sistema, na medida en que lle podía ser funcional, foi capaz de conseguir un importante apoio electoral, mermando mesmo significativamente o do nacionalismo. E iso, a pesar de se sustentar nunha retórica antisistema que non casaba coa práctica política, de se asentar na palabrería oca que tenta ocultar a falta de ideoloxía e tamén a falta de vontade real de confrontar co réxime e desapoiar no marketing puramente electoral. Pero sabemos que xustamente este tipo de retórica incoherente, de palabrería oca, de marketing electoral, se non ten outras cousas detrás, non serve para moito. Constatamos, por tanto, nestes últimos tempos, como cando en función dos intereses do propio réxime, ese apoio mediático é retirado, esa falta de consistencia política, ideolóxica e organizativa provoca que os apoios electorais se esvaezan coa mesma rapidez con que chegaron. Frente a iso, foi precisamente a firmeza política e ideolóxica, a perseveranza nos principios e no criterio de autoorganización e a capacidade organizativa e mobilizadora o que fixo que o nacionalismo fose capaz de reconquistar terreo e que hoxe se ache nun proceso claro de recuperación de apoios políticos e sociales. Somos conscientes, no entanto, que pola propia natureza dos nosos obxectivos estratégicos, o movemento nacionalista non vai contar nunca co apoio dos medios do sistema. Ao contrario, o habitual é a franca hostilidade, razón de máis para contribuirmos a construir tamén na comunicación espazos plenamente soberanos que sexan garantía e ferramenta útil para o futuro. Sabemos que a grande fortaleza do movemento nacionalista está na organización, na estrutura militante por todo o país, na introdución social, no traballo nas organizacións de base, na claridade das ideas, no activismo e no proselitismo social. Son estes os elementos que é preciso reforzar para aumentar a nosa capacidade de influencia social. A propia experiencia indica que a consciencia nacional, a organización e mesmo o movimento soberanista só avanzan con mobilización e cun traballo social e institucional que enfronte con decisión o conflito social e político e a batalla das ideas. É precisamente nos momentos de confusionismo político interesado, como que aínda estamos a viver, cando máis necesario é mantermos un discurso claro, desacomplexado e con fondo contido político nacionalista. Os nosos obxectivos políticos son incompatíveis co sistema, son incompatíveis co réxime político español. Sempre tivemos claro que non estamos aquí para xestionar o que hai, aínda que podemos facelo infinitamente mellor que as forzas españolas, como temos demostrado moitas veces cando tivemos oportunidade. Pero non estamos aquí para xestionar o que hai, nin para nos limitar a reformas parciais que nos poñan, que non poñan en cuestión o modelo constitucional e autonómico. A nosa práctica política nunca pasou e nunca pasará por naturalizar, por activo ou por pasiva, a nosa situación de dependencia, porque se non existe o problema, non ten por que formularse tampouco ningunha solución. A asunción con normalidade da opresión que padece a nosa nación, aínda que fose por obviala no debate político, sería o primeiro síntoma da nosa derrota colectiva como povo, e a iso nunca estaremos dispostos.
a chave de que o nacionalismo continúa a avanzar e o faga ainda con máis forza está precisamente en que consiga evidenciar diante de amplos sectores sociais en o terreo da práctica que a dependencia política de Galiza é un mal negocio para o povo galego, que a dependencia implica espolio económico, marxinación cultural, discriminación lingüística e lastra inevitablemente as nosas posibilidades de desenvolvemento e de benestar. O movemento nacionalista avanzará desde que sexa capaz de confrontar a maioría social coa evidencia de que o modelo autonómico non serve para dar solución aos nosos problemas e está a provocar que un país rico en recursos e potencialidades se vexa empobrecido e abocado ao desemprego, á precariedade e á emigración. O noso partido do nacionalismo que partillamos nunca caeu nese ideoloxismo estéril que moitos casos semella estar máis orientado a unha inútil satisfacción personal que a eficacia política do proxecto que se di defender. Nunca desprezou as propostas tácticas, entre outras cousas necesarias para facer pedagoxía política na sociedade. Mas tamén nunca perdeu de vista o obxectivo estratégico da soberanía, conscientes de que na historia da humanidade ningunha idea política ten avanzado sen que sexa defendida. Por tanto, para que o proceso de autodeterminación nacional avance, é preciso defendelo con intelixencia, con pedagoxía política, mas tamén con firmeza e con decisión. O noso obxectivo é gañar pobo para a nosa causa, gañar cada vez máis pobo para a nosa causa. Mas non será por nos acomodarmos ao pensamento maioritario, senón por sermos capaces de chegar pouco a pouco as maiorías sociais ás ceses do nacionalismo galego. Tamén sobre isto nos deu fornecendo experiencias aleccionadoras a práctica política nos últimos anos, como constatamos nun análise máis de fondo dos últimos procesos electorais. Permitídeme só unha pequena digresión ao respecto. Nos debates que levamos abordados neste tempo, especialmente desde 2012, sempre se confrontou a defensa da autorización do povo galego e unha liña nacionalista claramente popular, antiimperialista e de ruptura co réxime español, con correntes que, aínda que resultasen contradictorias entre sí, concordaban en cuestionar estes postulados históricos do nacionalismo. Por un lado, unha tendencia que, xustamente obviando o problema da opresión nacional, defendía unha liña máis asumível socialmente, concretada nunha especie de galeguismo autonomista que marcaba como obxectivo máximo aumentar as competencias autonómicas sen pôr en cuestión o marco xurídico político, liña que na teoría había de levar a conquistar facilmente segmentos máis amplos e mesmo maioritarios da sociedade galega. Por outro, a de quen afirmaba explícitamente que o povo galego por sí só non ten capacidade e non pode avanzar camiño da soberanía, polo que era preciso aliarse coa esquerda española para lograr primeiro a ruptura do réxime de 78, por certo posición que na práctica tampouco foi defendida por esas forzas españolas, e xa despois poder falar dos dereitos nacionais de Galicia. En ambos os casos, a cuestión real era preterir o nacionalismo, deixando de lado, tendo en vista pretendidamente, gañar apoios electorais. Mas o que queda claro é que hoxe unha e outra aparecen como vías claramente fracasadas. A primeira, após anos de posicionamentos confesionalmente autonomistas, confirmou máis unha vez a súa condición marxinal. Unha experiencia que evidencia a inutilidade de se acomodar ao marco, polo menos en perspectiva, unha nova Galiza con capacidade política propia, sen impugnar un modelo constitucional e autonómico que nos mantenga en dependencia e que non dá saída, nin siquiera solucións conxunturalmente visibles, aos principais problemas sociais e económicos que padecemos. A segunda é a expresión, agora sí enfeitada de novo política e coa colaboración inestimável de organizacións galegas que se din nacionalistas,
dun bello debate que o noso partido e o nacionalismo tiveron que enfrontar desde o comezo frente á esquerda española. A premisa da autoorganización do povo galego na loita pola emancipación nacional e social como única garantía de manter a independencia de criterio e a capacidade de decisión soberana. En todo caso, para nós esta premisa sempre foi a consecuencia lógica de ter colocado acertadamente a contradición principal entre o povo traballador da nación oprimida e a burguesía imperialista do Estado opresor, e, por tanto, tamén políticamente entre nacionalismo galego e españolismo. Tamén en ambos casos, o pretexto perfecto para agochar o nacionalismo foi a febleza da consciencia nacional do noso país. Mais a análise da traxectoria destas opcións e da traxectoria política dos últimos tempos certificou, polo menos para quen quixer ver, que o resultado non foi que a consciencia nacional aumentase, todo o contrario, foi enfraquecer ainda máis a identificación coa nación e as dinámicas políticas propias. A conclusión, por tanto, debe ir justamente na dirección contraria. É precisamente a Galiza, a nación do Estado, que precisa máis pedagogía política respecto da súa condición nacional. E fica claro que nunca virá esa pedagogía nin das universidades, nin dos opinadores de turno, nin tampouco dos grandes medios de comunicación, ou ben de nós, do propio movimento nacionalista, ou ninguén a parar por nós. En todo caso, frente ao fracaso destas dúas correntes, o nacionalismo foi capaz de retomar o pulso mantendo os seus principios e o discurso. O tempo veu constatar que as nosas análises eran e continúan a ser acertadas. Ou hai autoorganización ou hai sucursalismo que só reforza a españolización da Galicia. E o traballo realizado con coherencia e confianza no noso povo acaba por dar resultados. Con todas as dificultades que aínda debe superar, hoxe o nacionalismo está avanzando en posición de recuperar o terreo perdido e de conquistar mesmo novos apoios. En ese camiño temos que continuar, mellorando o que for preciso, mas sempre coa confianza nas nosas capacidades e nas nosas posibilidades. Temos claro que a posición soberanista do nacionalismo non vai nunca convencer todo o mundo, mas tamén sabemos que objetivamente interesa a maioría social deste país. Nesa medida, o noso objetivo é chegar á clase traballadora e ao conxunto das clases populares galegas para irmos conquistando a hexemonía social. Temos que abrir círculos concéntricos cada vez maiores, cada vez máis amplos, fomentando o orgullo e a autoestima colectiva, creando conciencia social e nacional e mantendo sempre os principios, os elementos centrais que conforman o proxecto político do nacionalismo galego. Temos por diante desafíos políticos, sociais e electorais fundamentais, se callar, como xa se comentou, algún relativamente así. Asentar un proxecto de comunicación propio que é vital para o noso futuro. Reactivar o activismo cultural, impulsar o traballo social e sindical nacionalista, alentar a defensa dos dereitos nacionais de Galiza, apoiar iniciativas de normalización da nosa lingua, defender os servizos públicos, promover a mobilización social. Se finalmente houber eleccións en novembro, estamos preparados para enfrontalas como oportunidade definitiva de que a Galiza recupere unha voz propia en Madrid. E temos no horizonte unhas eleccións galegas que, sen dúbida, serán trascendentais para consolidar o avance electoral do nacionalismo e para comezar a mudar a situación política do noso país. A todos estes desafíos daremos cumprida resposta desde a conciencia de estarmos dando tamén pasos decisivos no camiño da nosa liberdade. Amigas e amigos, camaradas, finalizo xa. Recentemente, unha xornalista preguntoume por que homenaxear Moncho Reboiras 44 anos despois do seu asasinato. Pois é simple, témolo dito moitas veces. Este non é un acto de nostalgia, senón de xustiza e de fondo sentido político.
Para lendo máis porque sabemos que a memoria non fala só do pasado, fala fundamentalmente de como enfrontamos o presente e, sobre todo, de como concibimos o futuro. Para nós, homenaxear Moncho Reboiras, além dun acto de recoñecemento necesario, é traer a primeiro plano a vixencia dun proxecto político que loita por a liberación da nosa patria e por construir unha nación soberana e unha sociedade diferente, xusta, democrática, igualitaria e libre. Render tributo ao compañeiro Moncho Reboiras é exaltar o espírito de rebeldía frente á opresión e á injustiza, é valorizar o compromiso militante e tomar exemplo da entrega xenerosa á causa da liberdade do noso povo. E é tamén recoñecer, como dicía ao comezo, que o nacionalismo leva construído colectivamente moito e saber precisamente facer ese recoñecimento con orgullo de todo o que levamos traballado. E non por ninguna clase de autocomplacencia, senón xustamente por perseverar nos acertos ao tempo que somos capaces de rectificar os erros. Reboiras, que foi un dos actores cruciais na creación do sindicalismo nacionalista e de clase, estaría hoxe orgulloso de ver como a CIGA é a primeira central sindical do noso país na rúa e tamén nas urnas, a primeira central en mobilización permanentemente en defensa dos intereses dos traballadores e das traballadoras galegas. Reboiras, que tanto traballou pola autoorganización do povo galego, estaría tamén, sen dúbida, orgulloso de comprobar como BNG non claudicou en ninguna circunstancia nin se deixou engaiolar por cantos de serea que terían levado á desaparición práctica do nacionalismo en Galiza. Por iso, este acto de homenaxe é tamén e sobre todo a oportunidade de revalidar públicamente o firme compromiso de continuar a loita pola independencia nacional pola que o noso camarada deu a súa vida, coa certeza de que a Galiza soberana e socialista será, máis cedo do que tarde, unha fructífera realidade. Viva a unión do povo galego! Viva! Viva Galiza ceibe socialista! Viva!